Xa hai máis de 130 vehículos inscritos para participar no Rally de Noia que se disputará a vindeira fin de semana. Respecto aos participantes, pois decir que este ano estamos tendo unha sorte moi grande porque hai un nivel participativo moi alto e os inscritos para este ano é a proba que máis inscritos ten, o sea que creo que vai a ser todo un éxito. A ceremonia de saída terá lugar o venres 19 ás 8:30 da tarde dende a esplanada de la Barta ata a Alameda para que os veciños poidan disfrutar do espectáculo, a falta do tradicional traito urbano que nesta edición non se desenvolverá por cuestións organizativas. O coche de Diego Mallo, piloto falecido o pasado ano, formará parte tamén desta comitiva a modo de homenaxe. Hoxe é un día emotivo para os veciños e veciñas de Noia e para todos os aficionados ao mundo do motor. Moitos de vós tivestedes a oportunidade de ver a entrada, que aí atópase o coche, o vehículo que conducía unha persoa moi querida na localidade, unha persoa que desgraciadamente o pasado Nadal tivo un accidente de consecuencias fatais que lle causou a morte e que ademais supón que o seu irmán Guille siga todavía nun estado crítico. Esperamos que se produza esa recuperación tan ansiada e tan necesaria para que esa familia teña unha ilusión e para que esa familia poda aferrarse a esa recuperación. O sábado comezará a competición que se dividirá en 4 treitos. Os sábados tramos collemos zonas novas. Empezamos en Transportes El Jaime, que se disputa entre Lousame e Brión, ou entre Lousame e Rois, perdón. E despois vamos a Brumacallas, que é en Brión. Faremos agrupamento en Brión e repetimos os tramos. Pola tarde, Pavimentos Noia, que é íntegro no Concello de Lousame, e Autos Patiño, que é no Concello de Ames, tamén un tramo inédito como de Brión, con un reagrupamento tamén en Ames, a media tarde, sobre as 5:30. Víctor Senra parte como favorito, aínda que hai varios participantes con posibilidade de arrebatarlle o título e truncar así a boa racha do piloto de Dumbría.